Ola, somos Ilir, Joel, Rodrigo e Manuel e vamos falarvos do noso videoxogo, o videoxogo do Río Miño. Como se xoga? Para xogar, tes que ir pulsando as teclas de arriba e abaixo para irte movendo e tes que esquivar as rochas, que son os obstáculos. Ademais, deberías recoller o lixo, xa que así podes sumar puntos e aparecer nunha tabla de clasificación e competir con xente de todo o mundo. Tamén hai unhas caixas que son como uns comodíns, tamén chamados power-ups, que sirven para varios poderes. Hai de 3 tipos, e para saber de cales son, tes que mirar de que cor teñen o signo. A caixa amarela serve para conseguir unha segunda oportunidade, xa que se chocas contra unha rocha, poderías seguir xogando hasta chocar contra outra. A caixa vermella serve para ir un pouco máis lento, e así ter tempo para pensar se pasas por un lado ou polo outro. E a caixa violeta ou morada serve para que, se consigues tocar lixo, poder conseguir o doble de puntos para despois aparecer en mellor lugar na tabla de clasificación. A chegar á meta, en cada nivel podes ir pasando o seguinte, no que che conta a historia. Unha historia que é sorpresa, aínda que o meu compañeiro vai adiantar un pouco máis. A historia e trama. A historia trata sobre unha persoa que se lle caeu a carteira ao principio do río e vai nunha barca para recollela. Ao ir pasando niveles, o xogo contache unha historia do que lle pasa ao xogar. O xogo tamén conta cun modo multixogador, e agora o meu compañeiro Ilir vaivos contar un pouco máis sobre el. Ademais, hai un modo multixogador, no que os dous xogadores poden xogar á vez, e se morre un, o outro tamén. Perden os dous. Ademais, hai unha táboa de resultados de clasificación onde póñese os mellores xogadores e os mellores tempos. O desenvolvemento do xogo. O xogo desenvolveuse en GDevelop 5, unha ferramenta para crear xogos. O xogo desenvolveuse en código nun mapa feito por nós, que intenta imitar o Río Miño. Onde se publicou? Publicouse en itch.io un día para saber se lle gustaba a xente, e conseguiu máis de 50 xogadoras e reseñas positivas. Por exemplo, unha persona escribeunos: "Está ben o xogo, divertime moito na chalana, saúdos dende Vigo". Somos 4 rapaces de segundo B do Asorei. Chamámonos Joel, Manuel, Rodrigo e Ilir, e cada un encargámonos dunha cousa diferente. Por exemplo, eu encarguime da programación, e o resto dos meus compañeiros encargáronse do resto, como da música, os efectos de sonido, o deseño de niveles e as texturas. Fin.